tempo a xente tenta falar galego. Os meus avós, a miña nai e o meu pai. Normalmente non falo porque como non hai quen fale, pois entonces eu tampouco solo falar. Matemáticas, hai xente que din algunhas palabras porque se lles escapan, porque na casa como falan tamén. Pero cando entrei ao colexio, no colexio non se soía falar galego. Entón eu fui perdendo o falar galego e agora falo máis castelán que galego. Nas asignaturas no que o galego é obligatorio sí, pero no recreo non tanto porque os meus compañeiros falan castelán. Hai moito galego falante, tampouco ganas de falar en galego. De que non é nada malo ter unha lingua propia e falala. Habría que, pois, mellorar eso e que máis rapaces e rapazas falaran galego. E será en galego.